Ola! No ano 1993, o prestixioso profesor de Historia Medieval na Universidade de Yale, John Boswell, publicou este libro, que, como indica o seu título, fala das unións entre persoas do mesmo sexo na Europa premoderna. Porque xustamente esta obra, igual que outros traballos de investigación, demostran que esas unións existiron. Boswell indica, de calquera xeito, que hai unións entre homes, entre mulleres por razóns de misoxinia, case non están documentadas. Entre os documentos que achega Boswell hai un que se desenvolve aquí en Galiza. O 16 de abril do ano 1061, en Santa María de Ordes, en Raíz de Veiga, onde nos encontramos agora, desenvolveuse unha unión entre dous homes chamados Pedro Díaz e Muño Bandílaz. Se en lugar de se chamaren Pedro e Muño se chamasen Pedro e María, por exemplo, ninguén dubidaría de que ten todos os efectos dun matrimonio. Se lemos o documento, vemos efectivamente que a todos os efectos, a efectos de herdanza, de convivencia, mesmo de cuidado mutuo, se trata dunha unión que podemos adxectivar de matrimonial. Uns anos máis tarde, xa no ano 2011, publiquei este libro, Amigos e Sodomitas, a configuración da homosexualidade na Idade Media, que coas ferramentas que temos xa no século XXI, pois analicei un pouquiño máis en profundidade o que foi esta unión entre dous homes, que é, recordemos, isto é importante, a unión máis antiga que conservamos como documento orixinal, como documento da época, en toda a Península Ibérica. De calquera xeito, hai que matizar, o feito de que sexa o documento máis antigo non quere dicir que sexa a unión máis antiga. Temos testemunhos diversos a través de lápidas, a través de documentación indirecta de moitísimas outras unións. Cando non comeza a haber este tipo de unións? Mais tarde, a partir efectivamente de finais do século XI, do XII e nos séculos seguintes, cando se afianza o preconceito, que é un preconceito fundamentalmente tardo medieval, da homofobia.